Bueno, boa tarde, que oscuro se volve a todos e a todas, pero sei que estades aí. Bueno, moitas grazas aos compañeros de Por Parroquias por organizar todo isto, por traer de novo a cultura chantada, porque cada vez somos máis conscientes de que somos un pobo de artistas e estámoslo demostrando. Bueno, como sei que a cousa xa se vai alargando un pouquiño, queríamos ser breves, hoxe vamos facer así eu aquí é máis Xurxo de Aliviao, que tivo a vontade e o atrevemento de acompañarme, algo diferente, é dicir, unha reinterpretación de dous poemas meus que xa teñen algún tempo, pero non están publicados, esperemos que vos guste. Simplemente quería, bueno, a compañeira antes citou a Lupe Gómez, onte estivemos na presentación en Santiago de Compostela do seu novo libro, sin dúbida é unha maravilla. Lupe Gómez, Camuflaxe, non o deixedes de ler porque sei que hai amigas e amigos na sala que lles gusta a poesía, e sempre está ben unha recomendación, aínda que eu non son quen para facer tampouco recomendacións. Vai, entón, vamos a empezar primeiro cun poema breve que está tamén na antoloxía de Ecos dos Poetas de Chantada, que dirixiu tan magistralmente Xosé Lois e que presentamos aquí neste mismo sitio, pois xa fará un mesiño ou así. Vai. Baba de caracol cicatrizando a epiderme da rocha emburrada, ferida de abandono, salpicada de lunares de musgo. Son petróglifos doutro outono namorado. Un pisco batúxase na porraca do teu pranto. Hai cabeiras de ollos saltóns, miras e pescudas e non das sabido o xeito de voar das nubes. Van camiñando polo ceo azul como se nada. Asento á sombra do loureiro, alí onde sobra todo o que non pode ser. Bueno, este poema, algún de vós igual xa o conocedes, creo que o recitei aquí en Chantada unha vez. Chámase Muller dos ollos de media lúa, está pensado para esas mulleres, que isto ao mellor sona atópico, pero eu sinto así. Esas mulleres que nos enseñan a vivir, mulleres da terra que enseñan sin querer enseñar. Realmente só hai que saber mirar ás veces. A muller dos ollos de media lúa. A muller dos ollos de media lúa ispe as mans no cadorno da calexa, refrega as perneiras duns pantalóns vellos, curte os calos no granito bravo, cando o mundo aínda non é mundo. A muller dos ollos de media lúa érguese cedo no calistro do inverno, acende un lume con pitelas pra quentar os ósos. Pisa devagar na casa pra non chamar ao galo. A muller dos ollos de media lúa procura a horta, arranca as malas ervas, racha arañeiras remexendo castañas no canizo. Non xanta polbo o día da feira. Lava a louza paseniño e mira os chiscos pola fiestra. A muller dos ollos de media lúa dálle o leite aos xatos facendo coa man unha mamadeira. Debulla o millo refregando mazorcas, arranca coa picaña o esterco todo da corte. A muller dos ollos de media lúa non agocha os regos fondos das engurras. Leva o pelo solto, como as heroínas. Enche os pulmóns de forza fendendo as hachas na aira. A muller dos ollos de media lúa. Cando sorrí, revíranse as carrizas todas nos seus liños de flores. A muller dos ollos de media lúa non agarda por esoutra metade, porque este non é un país de laranxas, porque ela nunca leu contos de princesas.